Nesta ocasión, Gema Merino sigue eh, coa súa, digamos, colección de de libros nos que mediante historias divertidas pois nos fala das diferencias entre uns e outros e neste caso nos fala tamén sobre o amor familiar. Eh, a Dragoa, a que non lle gusta o lume, pois a protagonista é unha pequena dragoa, mm, que a ela non lle gustou o lume, todos os seus irmáns lle gustou o lume, pero a ela non. E a todos os seus irmáns lle nacen unhas pequenas as para poder voar, e a ela tampouco lle nacen. Pero esta... ela é insistente e quere conseguilo. Entón, incluso se fabrica perdón, unhas pequenas as para poder voar ela, e non resulta como quería, tamén fai uso dun pequeno canón, e a partir de aí sí que hai cousas que o mellor os dragóns non están moi acostumbrados, non? Pero bueno, hai que seguir adiante. É importante aprender a coñecerse, a diferenciarse e a aceptarnos tal como somos.